O obxectivo da xuntanza de traballo celebrada esta mañá no Concello de Boiro, coa asistencia do alcalde, a subdelegada do Goberno na Coruña e representantes de Rede Aberta, era avanzar na conectividade de todos os núcleos de poboación que conforman o termo municipal. Con este obxectivo, o Goberno Central ten en marcha varios programas enmarcados no Plan Único de Banda Ancha que desenvolve en colaboración cos concellos. Temos en marcha toda unha serie de programas en torno ao Plan Único Banda Ancha para cubrir todo o territorio. Esos planes únicos 22, 23, 24 están a desenvolverse e unha parte deles afectan ao Concello de Boiro. Entón o noso obxectivo é manter reunións cos concellos, en este caso co Concello de Boiro, para facer unha análise de como están evolucionando estes programas e que é o que nos queda por facer. É dicir, somos conscientes de que isto é un camiño no que o Goberno está apostando, aportando financiación para chegar a aquelas zonas onde as compañías non chegan, e iso facémolo a través do Plan Único, pero sabemos que tamén quedan zonas por cubrir. Ademais de detectar aquelas zonas que permanecen en sombra, estes programas permiten mellorar a súa cobertura a través dos servizos de Rede Aberta que ofrecen solucións ás operadoras interesadas en achegar as telecomunicacións ao rural, mesmo a través de conexión vía satélite. Para detectar aquelas zonas aínda que nos quedan sin cobertura con fibra óptica e, como digo, para darlle tamén ese servicio á veciñanza e esa información á veciñanza que moitas veces acuden ao Concello a preguntar como está e como vai a chegar ou cando vai a chegar esa fibra óptica ao seu núcleo de población. A verdade é que foi, como dicía antes, unha reunión moi frutífera que dará os frutos nos próximos días, sobre todo buscando esa coordinación e esa información que lle temos que trasladar aos veciños de Boiro, non? Co avance nestes plans, o Concello busca tamén contribuir á fixación de poboación no rural, de xeito que poidan contar cos mesmos servizos que os núcleos urbanos.